Cores Tourís visitou o barrio de Monte Porreiro na capital da provincia coa intención de visitar a zona onde comezaron as obras que Unión Fenosa levará a cabo a fin de soterrar a liña de alta tensión. Esa inversión de 1,5 millón de euros que están a facer e, como digo, pois esa ampliación dese proxecto que agora vai a estar conectado coa subestación, non? Polo tanto, creo que é un día importante para todos os veciños de Monteporreiro de que isto sexa unha realidad xa en menos dun ano, pois van a poder contar xa coa obra totalmente rematada. Fenosa investirá preto de 1,5 millóns de euros para soterrar a liña de alta tensión que vai dende a subestación de Mourente ao río Lérez, unha intervención que permitirá realizar a canalización subterránea de aproximadamente 2.000 metros, dos cales 634 xa foron executados polo Concello de Pontevedra mediante un convenio de colaboración entre a Consellería de Economía, Unión Fenosa e o Concello de Pontevedra. É un proxecto que leva moito tempo en marcha, que os veciños levan demandando desde hai moitos anos e que agora xa por fin vemos unha data en que se va a poder rematar e que vai poder quedar isto pois como queremos todas e como queremos todos. E polo tanto, desde o Concello estamos encantados de que a obra comece, que se leve adiante e de que remate con ben. Os traballos que forman parte do Plan de Investimentos da Compañía Eléctrica 2018-2020 na provincia de Pontevedra contan cun prazo de execución duns 9 meses. Como veis, bueno, arrancamos las obras a finales de marzo. La semana que viene ya estaremos abriendo la nueva zanja para completar la canalización existente. En julio, finales de septiembre, tendremos hecho la canalización y si todo va bien, pues a finales de este año el servicio que ahora mismo va por la línea aérea, pues lo pasaremos al cable y la última fase, que es el desmontaje de las torres para que ya no se vea absolutamente nada, pues esperamos terminarlo en enero. Si no hay ningún imprevisto con fallos de materiales y demás, pues yo creo que en enero pues igual nos podemos juntar aquí otra vez para celebrar el fin de la obra. Na visita, o delegado territorial estivo acompañado polo director de Unión Fenosa en Galicia, Julio Gonzalo, así como polo delegado da Compañía da provincia, Juan José Coiradas, os concelleiros de Pontevedra, Demetrio Gómez e Alberto Ouviña, así como o xefe territorial de Economía, Ignacio Rial.